Se os damos. Xa son cartos, o que temos. E tamén temos un reto entre mans. Vicente Manso, o noso amigo que nos visita, experto en seguridade laboral, sobre todo en tarefas do agro e en tarefas forestais, dixo que ia facer un banco, un tallo, nun minuto. Guau. Estás preparado, Vicente? Parece que sí, Parece que sí, no, claro, que leva os cascos da Montosera. Compañeiros, decidelle que o tempo comeza xa. Vamos, aí vai. Fixadevos aí como vai facendo. Primeiro un corte. Meteulle outro corte, está facendo como a cuña, que está facendo como os pés. Está lle facendo como unha cruz. Claro, porque entendemos que vai ser onde leva o soporte. Quedan 30 segundos, Vicente. Conseguiuno. Señor, aplauso. Pero ese señor que é un tallo feito para muxir as vacas. Claro. Mira, pa aquí. Este é perfecto que podes para muxir as vacas. Para pelar as patacas. Nun minuto, Nun minuto fixo este tallo. Vicente, entendemos que isto podemos facer a xente na casa, pero que non vai ás presas. Bueno, eu A isto... motosserra presa non... A motosserra presa non. Nunca. E eu isto teño como a modo de exemplo de práctica, de entrenamento. como un adestramento, Ten en vale. conta que aquí estou facendo 4 entallas como se fose a tala dun árbol. Mira, A ver. mira. Aquí hai unha entalla para talar o árbol, que sería similar àquela. Aquí hai outra, aquí hai outra e aquí hai outra. Para que? Sobre todo para saber xuntar cortes, para practicar a hora de xuntar cortes. Vale. Entón, ca motosserra é moi importante xuntar cortes. É moi importante ter destreza para saber o que levamos cortado de madeira e o que nos falta por cortar. Vale. É dicir, ten en conta que a motosserra obedece ao noso dedo. Temos que saber e ser capaces de aproximar o milímetro non, o centímetro, digamos, para talar un árbol. E diso imos aprender hoxe, porque sempre vemos malas novas relacionadas con accidentes a hora de empregar as motosserras. Imos ver diferentes tipos de cortes e, sobre todo, o que decías ti, non? O de aproximar. De aproximar cortes, efectivamente. Como aprendemos ben, Vicente? Bueno, vamos a ver. A tala dun árbol, evidentemente, non é unha operación, digamos, exacta. É dicir, sempre cabe a dúda de que o árbol pues, se poda desplazar ou se poda caer de forma incontrolada, vale? Que ocurre? Bueno, en primer lugar, todo árbol ten unha caída natural, vale? Cando nós chegamos ao árbol, vamos a pensar que isto é un árbol, o que facemos é pómonos ao lado del e miramos para arriba. Miramos para un lado e bailamos con el, como digo, bailamos. Miramos para arriba, miramos para arriba. E estás buscando a caída? Estou buscando a caída, efectivamente. Todos teñen unha caída de un Todos lado. teñen unha caída. Sí. Todos teñen unha Por que? caída. Por a cantidad de rama? Natural. Polo torcedura do tronco, polo peso das ramas, pola inclinación do terreno. É dicir, o terreno a veces engáñanos e pensamos que o árbol cae para arriba, pero o terreno sempre axuda a ir para baixo. Vale? Vale, Entón, o primeiro que temos que facer é calcular a caída natural do árbol. Pero aí podemos errar. Sí, pero se non miramos para arriba vamos a errar máis. Vale, entón, aproximarnos e mirar cara arriba. Entón, miramos para arriba. Entón, nos decimos, se este árbol ten a caída natural, pois, por exemplo, para aí. Vale? Pero aí hai unha carretera, hai un camiño, hai unha casa. Entón, nós non queremos tiralo para aí, senón que queremos tiralo para aí. É dicir, temos que variarlle a caída natural. Con que variamos a caída natural? A través do que se chama corte de dirección. Vale? Que sería esta entalla que hai aquí, vale? Eso é na dirección que queres que Na caia. dirección que eu quero tiralo. Vale, que primeiro é distinta a natural. Entón, Pode neste ser caso, igual. quereríamos que caese pa diante. así. Queremos que caiga, neste caso, hacia onde vai Hacia a cámara. a motosserra. Como facemos esa caída natural? Pois pomos a motosserra e as motosserras teñen punto de mira. Cal é o punto de mira da motosserra? Esta línea que hai aquí, vedela? Entón, esta línea é a que nos marca o punto de mira. Vale? Por qué? Porque nós, cando subimos a máquina e facemos o corte, esta é o punto de mira, é dicir, aí é a dirección onde vamos.
Esta sería a caída natural e esta sería Pero, a Vicente, caída dirixida. É seguro cortar así como estabas facendo o xesto? Sí, bueno, o corte é o segundo corte. Eu o primeiro que fago é colocar a motoserra no suelo e fago a caída dirixida, vale? O que é a entalla, vale? Entonces, unha vez que temos eso, pómonos os nosos guantiños, baixamos a pantalla e moi importante os EPIs, vale? EPIs anticorte, pantalón, casco, guantes, botas, etc. Vale? Entonces, sempre temos ao noso lado tamén unhas cuñas plásticas ou cuñas de madeira que podemos facer na casa. Vale. Por exemplo, de madeira de eucalipto seco. Vale? Entonces, sempre unhas cuñiñas, unha machada, vale? Para evitar que nos pille a motosserra, vale? Entonces, unha vez que temos isto, baixamos a nosa pantalla, baixamos todo eso, vale? De acordo? E facemos a caída dirixida. E sería esa. O primeiro corte que fago é o corte inclinado, vale? Aproximadamente entre 45 a 60 grados. Eso sería o primeiro corte. Vale? Pero estou vendo que esa motoserra leva un nivel, ou que é eso que tes aí? No, non leva. Isto é unha burbuja para encender a máquina. Ah, vale, vale. Isto é un cebador. Un cebador, vale. O sea, primeiro corte Primeiro o corte. de arriba abaixo, Segundo ¿no? corte, horizontal, vale. Os dous cortes teñen que xuntarse. Non pode pasar ningún do outro. Pero aí non podría caer xa, con eso que lle fixeche. Non, o árbol non cae ainda, vale. Isto é unha entalla, vale. Sí. Chámase entalla, chámanlle tamén, técnicamente chámase corte de dirección. Ah. Entalla, hai quen lle chama bica tamén. E iso é o primeiro que debemos facer. Iso é o primeiro que temos que facer sempre. Corte inclinado a 60 grados ou 45 grados e corte horizontal. Os dous teñen que xuntarse. Por eso eu practico con isto. Entendeis? É dicir, aquí estou facendo entallas. Vale? Estou facendo entallas. Este é un exercicio práctico de xuntar cortes. Vale. Segunda cuestión. Corte de tala ou corte de barrido. O corte de tala ou de barrido é lixeiramente superior entre 2 e 3 centímetros por riba do corte de dirección. Vale? Entón, cortamos por detrás, vamos cortando. ¿Hasta dónde? Hasta chegar a un sitio, vamos a pelar ben aquí para que vexáis, hasta un sitio, vale, donde non seguimos cortando, vale. Veis que non sigo cortando, hai unha diferencia de Sí, como de 3-4 espacio. centímetros. Ben, eso ben regulado, en función do ancho do árbol. Bueno, claro. A lo menos ten que ter 3 centímetros. Pero espera. Despois de facer ese corte, sigue sin caer No, árbol. no, o árbol pode empezar a caer xa. Vale. Empezar a caer. Pero esta madeira que aínda está no árbol, que a temos aquí moi ben reflexada, isto chamase bisagra. Por que se chama bisagra? Porque funciona igual. A ver, mira, para que se vexe ben. Porque funciona igual que a bisagra dunha porta. Vale, unha porta porque abre e pecha ben, porque ten bisagras. Se non son unha porta, lle quitamos as bisagras, que lle pasa a porta? Cae. Claro. Pero cae para onde? Neste Ben. caso, ponde caería o árbol se lle quitamos a bisagra? Ponde caería? Pa caída natural. É dicir, non obedece a entalla. Eu entendo, Entonces, Vicente, que si hai unha árbore que está máis deitada, non? Porque aquí vemos que en unha situación na que está moi dereita, está máis deitada, o mellor habería que deixar menos marxe. efectivamente, ti eres alumno experto. Joder, É dicir, porque eu talei árbore. se eu quero que o árbol, se o árbol ten a caída para ali, Sí. vale, eu que quede para ali, eu quero tirar o para ali, a bisagra máis fuerte ten que ser deste lado. Teño que deixarlle madeira deste lado Perdona unha que cousa. outro. De que vale que... Para compensar. De que vale a caída natural? Tú ao final tens que dar por onde te queres que cae, listo. Tú tes que Olvidándote da caída natural. Sí, efectivamente, pero a caída natural é moi importante, porque... Clase de física, hai unha forza tirando para outro lado. Se eu fago os cortes mal, o árbol vais a xirar sobre si e vai irse para a caída Que natural. dices? Vais a xirar sobre si mismo. Sobre si mismo. Cando non lle deixamos a bisagra, o árbol xira sobre si mismo e é o motivo por os alcances Vaya. cando estamos talando. Vale? Xa. Por eso a bisagra é fundamental. A bisagra, se non cortamos a bisagra, se non nos papamos a bisagra... E agora, unha vez que o tes aí, como E acabas? unha vez que o teño que ir, o árbol empezaría a caer por propio peso ou metemos unha cuñiña por detrás, vale? Metemos unha cuñiña por detrás, dándolle a cuña, vale? Entonces, o árbol vai collendo altura e o peso do árbol vence a rotura da bisagra e hacia onde cae? Hacia a caída controlada, nunca hacia a caída natural. Entendo. En todo este proceso hai que ter en conta un tema moi importante, vale? Que a xente non fai, vale? Que cando o árbol empeza a caer, non podemos quedarnos pasmaos mirando como o árbol cae. Cando o árbol empeza a caer, temos que retroceder hacia atrás. Porque claro, se empeza a caer pali, dices tú, aquí estou seguro, ¿no? No. Se empeza a caer para aí, cal era a caída natural? Era esa. Se algo falla o árbol, que vai facer? Vai xirar e vai caer para aí. Bueno, Entonces, ou a caer para ali, dache.
o retroceso que temos que facer ao revés da caída natural, peste lado. Aquí nunca vai vir o árbol, vale? En tal caso, se nós fallamos e pasa algo mal, é dicir, cortamos a bisagra, o árbol xira sobre sí e cae hacia ali. Pero, se temos a caída natural peste lado, a ruta de escape é diagonalmente á dereita. É dicir, temos dúas rutas de escape. Que ruta de escape? É simplemente, unha vez que terminamos de cortar, facer así, 1, 2, 3 pasos. Esperar ao árbol. Sí, que non teñamos aquí 4 caldeiros, un cable polo medio. Exactamente, temos que limpar a zona, temos que limpar de ramas. Eso estaría mal. Vale? Temos que limpar de ramas para ter unha ruta de escape diagonalmente hacia a dereita e unha ruta de escape diagonalmente hacia atrás. E vos diredes, e por que non me desplazo hacia atrás? Non me desplazo hacia atrás porque os árboles só caer veñen hacia atrás, pero veñen nesta dirección. Vale. Na dirección da caída, contraria ao sentido da caída. Ao sentido da caída. Sobre todo, moito cuidado cas frondosas, cos carballos. Porque os carballos fan efecto muelle. Cando eu tiro un carballo, como ten moitas polas, as polas fan muelle e ven para atrás. Pero ven para atrás hacia onde? Hasta aquí. Cando talamos un carballo, que é o que solen talar as persoas que están na aldea, para picar leña, cando o árbol empeza a caer, retirarse 4 ou 5 metros para atrás. Si somos capaces de facer ese procedimiento, estamos evitando o 90% das mortes na tala dun árbol. Mira o que estou dicindo, vale? Bueno, iso é o que decías antes, nunca subirse a un árbol coa motosierra. Eso sempre. Eso é algo que seas moi profesional e teñas capacidad formativa, o sea, que estés formado, subirse con eslinga. Ahora, están as plataformas elevadoras móviles de personal, as PEN. Alquilamos unha PEN, vale 250 euros ao día, con el podemos repolar carballos. E agora xa se ve moito, que son espectaculares as imaxes das máquinas, que son robots que collen árbores, xa cortan, xa limpan. Pero claro, nun xardín esa máquina non... Claro, os accidentes ao final acontecen nas nosas casas, non? Nas nosas casas. En talas domésticas. Pero fixados que se nós cumplíramos este procedimiento tan simple, claro, cal é o problema? O problema é parar de cortar no momento en que eu digo a bisagra xa está feita. Non podo seguir, vale? Por qué? Bueno, pues ese exempliño dese banquiño é un exempliño de como entrenarnos, de como formarnos, de como ter habilidades. O tema da motoserra non deixa de ser como todas as cousas, vale? Ser hábil nos seus. Práctica. Vale, ter práctica. Da gana de coller unha motoserra xa, No, vas teño que facer un traballo destes e vas ter que axudarte, que xa fucha clase. Pero pensei nunha cousa, porque tiña que eliminar un árbore dali e ten unha caída para un... Bueno, xa lle mirei aquí onde está, pero eu pensei en ese amarro isto cunha corda ou cun... Non sei como chaman os aparatos. Un tractel, un tirfor, sí, vale. Non nos axuda. Hai determinados unha corda que tire para onde queres que caiga. Hai unha maneira de tirar un árbol contra a súa caída. Ahora resulta que cae para aí, pero nós temos que talalo totalmente ao contrario. Bueno, pois o que facemos é atar o árbol aproximadamente a súa mitade do seu peso e soles usar unha máquina que se chama Tirfor, que é un cabrestante. Solo que vulgarmente se chama Tractel, porque a marca Tractel é a máis conocida, é igual que falar de Bertolines, vale? Entón, esa máquina chamada Tractel é capaz de turar moitas toneladas, vale? Entón, talanse árboles complicados, a veces que están ao lado das líneas eléctricas, ou que están ao lado de casas, ou que están ao lado de carreteras, axudados por Tractel. Pois eu creo que a clase que nos destes hoxe, Vicente, é moi importante, non? Deixouno clarísimo. Moi ben explicado e moi ben demostrado aquí na práctica, aquí no noso garaxe do Plató. Claro que sí. Vicente, moitísimas gracias. Vicente Gómez que ten de todo, daste conta, ten todo. Equipado, pero tes un test epigenético. Un test epigenético. No, bueno, a ver, eu formeime nesto fai 35 anos. E formeime en Suecia. E podes asegurar que nunca collín unha motoserra, nunca encendín unha motoserra sin un antiporte. Nunca. Nunca encendín unha motoserra sin un portero auditivo. É dicir, cando partes dunha base fuerte, dunha formación dunha base fuerte, a tomas na tua vida laboral en serio e non te... A mí molesta o ruido da motoserra. Se me molesta o ruido da motoserra despois de 35 anos, é que me protexín durante 35 anos. Que é o test epigenético? Non lo vai contar agora Raquel Atanes. Non sei se